modificación da cuantía dos precios públicos na Xunta de Goberno local. Traes unha proposta de acordo ao pleno coa intención de facer máis axila a xestión do Concello e o establecimento de precios públicos por parte da Xunta de Goberno local. Vou dar un turno a cada portavoz. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, bo día. Tal como establece a lei do 13 de abril de taxas e precios públicos, recolle que terán a consideración dos precios públicos a contraprestacións pecuniarias que se satisfagan por a prestación de servicios e a realización de actividades. O Real Decreto Legislativo do 5 de marzo, do texto refundido á Lei Reguladora das Facendas Locais, di que a modificación dos precios públicos corresponderá ao Pleno da Corporación. Nese mesmo sentido, a Ordenanza Municipal 21, reguladora dos precios públicos, tamén indica que pola Xunta de Goberno, se o Pleno lle delega tal competencia de acordo co disposto no artículo 47 do texto refundido á Lei da lei que indica. Logo de ver que as sesións da Xunta de Goberno son cada 15 días, o segundo e o cuarto mércores de cada mes, e as sesións ordinarias do Pleno son bimestrais, os meses impares, considerando que por operatividade administrativa e a fin de axilizar e celeridade que permita a tramitación dos procedementos de xeito máis activo,